O home que vedes na foto tocando a bandurria é meu avó. Están todos sentados nun banco, diante da casa onde se criou. Seguramente era verán, por iso Pepe ía en bañador. Sempre pasaban as tardes ao sol bañándose no río, ao carón da casa. Tiñan unha presa porque a casa era un muíño. A auga onde se bañaban era tamén a auga que pasaba pola pedra que moía. Polo tanto, era o cauce que lles daba de comer. O avó sempre conta que a casa era fría e húmida, pero nas fotos non mo parece. As fotos son cálidas, pero iso é porque les semellan felices. E o muíño parece moito máis quente que o que eu coñezo. A verdade é que o sitio non cambiou moito, pero os espazos transmiten algo totalmente distinto. Eu creo que os lugares teñen memoria e que consiguen de algunha maneira gardar a vida que houbo neles. Nunca me gustou entrar nas casas baleiras, quizais porque me resultan tristes, ou quizais porque nunca están tan baleiras como parece. Os sons tamén deberon de cambiar moito. Escoítase o río, os paxaros, as carricantas. Pero dende que eu estou viva, nunca se escoitou o muíño. Ás veces, cando eu estou alí, casi creo poder escoitalo. Por iso outro día pedinlle ao meu tío que o puxera a funcionar, aínda que non moeramos nada. E resulta que soa así. Non é para nada como eu imaxinaba. E iso fíxome pensar. Cantas cousas houbo antes de min que eu non podo sequera imaxinar.